Hola a todos, benvidos un día máis a Cotío. Como xa sabedes, o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nós Claudio Mateo, propietario do ximnasio Mado Coán do Carballiño, un ximnasio especializado en artes marciais. Hoxe imos a falar un pouco precisamente deste deporte, un pouco un dos esquecidos a nivel xeral. E tamén puximos a falar dese último campeonato autonómico do que precisamente cinco rapaces, bueno, rapazas, que entrenan neste ximnasio, pois trouxeron para casa 9 medallas e imagino que un orgullo para o seu propietario. Que tal, Claudio? Benvido, como estás? Hola, bons días. Pois, pues, claro, é un orgullo e un traballo de moito, sí, de moito tempo. Bueno, como comentaba, o ximnasio do que ti eres propietario, pois está especializado en artes marciais. Contanos un pouco que modalidades traballades aí, que tedes a disposición do público. Pois mira, realmente a marca da casa é o Hapkido, que é defensa personal. Eso é, nos empezamos aí fai moitísimos anos, somos pioneros en España, mira o que te digo, eh? Cando nos empezamos a, cando eu empecé a practicar Hapkido en España, igual había Hapkido en Canarias, e para de contar, e aquí en Carballiño. Foi unha gran suerte, tivemos o mellor maestro que podíamos haber tido, desde logo. Despois tamén practicamos kickboxing, empezamos fai 12, 13 anos, empezamos a tontear un poquinho, ao final gustounos, e seguimos. E fai 4 anos empezamos co jiu-jitsu brasileño. Entonces temos 3 modalidades, unha delas enfocada á defensa personal, que é o Hapkido, e pois temos 2 deportes de contacto. Un que é o kickboxing, que é de golpeo, e pois temos o jiu-jitsu, que é de grappling. Bueno, vemos que quizáis este un pouco un deporte non tan habitual, non coñecido tanto a nivel noticias, digamos. Ainda así, pois gustaríanos saber un pouco que diferencia ten cos outros deportes. Sabemos que pois quizáis neste hai un pouco máis de respeto entre rivais, perdón, en outros valores que non quizáis noutros deportes máis habituais, non? Bueno, eu non quero falar de outros deportes porque entón vou meter claro en camisas de 11 varas. Si é verdade que parece que se sacas a xente do fútbol e 4 cousas, os demais non existimos cando pois hai máis deportes, sí, co fútbol. Con isto non falo mal do fútbol. Pero si é verdade que eu penso, é un tema personal meu, Os valores que che dan as artes marciais de calquer gimnasio que practica artes marciais, quizás non cho dan todos os deportes, O sea, o tema de respetar esas cousas, sí, pero non. O sea, puxe poñer un exemplo, o sea, nas artes marciais quizás é o único deporte de que cando acabas de pelexar, pois a xente abrázase. Cando hai deportes, por exemplo, por decir algo, o fútbol, sí, sí, falo de fútbol, non quero que ninguén se sinta aludido nin ofendido. Non, un exemplo, nada máis. Pois sueles a dar a mão a empezar, pero un vai o partido para diante, vanse cantando as cousas e ao final, bueno, pois daránse a mão ou non se darán a mão. Ou non, sí, xusto, pode pasar. E bueno, contanos, calquera de nós que nos está vendo, bueno, incluso eu, calquera pode practicar estes deportes, estas modalidades que nos comentas, ou hai que pois ter alguna, digamos, capacidade especial? Home, vamos a ver, nos cando entra calquera para dentro, o primeiro que lle preguntas que é o que lle gusta, porque hai xente que xa ven, digamos, claro, buscando algo, pero hai xente que non, que ven, entonces hai xente que se topa moi cómoda golpeando, que hai, o sea, que haxa distancia, e hai xente que se topa moi cómoda abrazando, se casa o cuerpo a cuerpo. Entonces, sí, pues va dirigindo máis ou menos hacia eses extremos. E despois, si é verdade que son cosas que pode practicar calquera, porque trátase de que adaptes a arte marcial que elixas a ti, non ti a ela. O sea, vamos a ver, por exemplo, como te comentaba antes, se cadra para facer unha, imagínate, unha técnica, un tío, sí, que mide 1,80 m, dá 2 pasos e sale allí. Pero un tío máis pequeno como a mí, pois ten que dar 3 pasos. Non, claro, podes pretender dar 2 pasos, vai che salir mal, tens que adaptala a ti. Entón eu penso que, home, vamos a ver, depende o que teñas. O sea, se tives ali con 4 hernias discales, tornillos nas rodillas, a cadera, claro, ortopédica, entón, claro, pois pues, non. É máis complicado, non? Máis complicado, claro, cada vez xa te mandamos ajedrez ou cosas así, máis de pensar. E bueno, como comentaba ao principio, pois esta semana foi un orgullo para vos, 5 rapaces do vosso ximnasio resultaron pois vencedores, algúns deles con 2 medallas incluso, nun campeonato autonómico.
Bueno, vemos que son idades moi variadas, igual sorprende que pois quizáis a máis pequena ten 10 anos e comentábanos pois as cámaras que logo veremos nesas entrevistas que lles fixemos que comezou hai 4 anos. O habitual é que pois nesta práctica comecen dende moi nenos ou pois é un pouco dependendo deles a idade na que comezan. Vamos a ver, fala do Uxía, o Uxía empezou, sí, fala 4 anos que empezou, 4, sí, 4 se quedará un poquinho máis, 4 e medio, por aí fará máis ou menos. Pero, por exemplo, nos temos nenos, a día de hoxe, por exemplo, hai nenos que teñen 3 anos. E dos que entrevistastes, hai un que ten 20 anos e debeu empezar fai 19 anos. O sea, sabe, bueno, porque este caso, digamos, naceu ali. Pero quero dicir que non hai unha edad, home, nos menos de 3 anos nos collemos, sabes? Ainda con 3 anos, ao final é o tema da psicomotricidade, tens que plantearlo distinto, non se ensina igual a un neno con 3 anos, que a un con 10, cada un con 15, é distinto, o sea, hai que enfocarlo de outra maneira. Bueno, imagino que este é un deporte que quizáis exixe un pouco máis de disciplina, ou non sei, contanos un pouco, que como é un adestramento habitual, hai que ter constancia, que é o habitual semanalmente, por exemplo? Mira, non salir, se vas ao gimnasio, na porta da entrada, topas ali, parece un garabato, pero non é un garabato, é unha letra china que significa paciencia, o sea, a xente que fai, o sea, os que entran para dentro, teñen que ter mínimo 2 requisitos, é paciencia e sacrificio, non hai máis, ao final os resultados é traballo, traballa máis traballo, o sea, o normal, en época normal, pois é entrenar a semana 3 días. Que pasa? Que cando hai un tema de que hai un campeonato, por exemplo, este último, pois estes entrenaron o último mes, o último, desde que se pudo entrenar, que foron, creo que foi un mes, máis ou menos, pois se entrenaron 5 días a semana. O sea, días que entrenaban 2 horas e pico, outros días 1 hora e pico, pero entrenan todos os días. Ese é o normal, cando se compite. Cando non, pois baixas un pouco o ritmo, entrenan 3 días, e va a banda cousa, porque ao final tamén teñen outras cousas, teñen que estudiar, teñen outras cousas que facer. É unha idade máis complexa para compaxinar todo, digamos. Claro, porque ao final se biche son todos os casos, ou sin todos, están todos estudiando. Entón, tens que... Bueno, falando deses campeonatos, neste caso a nivel galego, gustaríanos saber un pouco pois como está o nivel en Galicia, por exemplo, hai variedade de campeonatos, contanos un pouco cal é a situación destes deportes a ese nivel. Mira, estes participaron no galego de kickboxing. Entón, a Federación Galega foi, eu creo, vou atrever a decir que foi pionera en organizar un campeonato co tema que estamos vendo do COVID. Sí, é verdade que estuvo todo moi, moi, moi ben organizado, o sea, foi no pabellón dos Remedios, estaban os espacios delimitados para cada equipo, para que te des unha idea, por dicir algo. Por exemplo, cando peleaban os nenos de 10, 11, 12 anos, pois os outros todos estaban fora, non había nadie dentro, estaban eses, era acabar, salir eses, entrar outros. Entón, eu penso que estuvo todo moi, moi, moi ben organizado. Sí, é verdade que, aunque houve moita xente, creo que eran... Vou xe falase un pouco sobre 200 e pico, si é verdade que faltou xente, porque, bueno, faltou xente, non foron todos, tamén que faltaran unha que faltaran moitos, pero alguén sempre falta. Sí, sempre falla, sí. E, bueno, falando desa situación tamén, pois gustaríame saber si esta pandemia, xa que son deportes un pouco de contacto, afectou un pouco pois a normalidade dos adestramentos, ou quizáis hai xente que con un pouco de medo ou de respeto decidiu poñela a un lado estes meses. Bueno, eso, primeiro, por suposto, eu creo que todos os gimnasios, sobre todo os deportes de contacto, si houve xente que, digamos, xa irei, o sea, irvo, pero xa irei. Porque claro, o que si é que, vamos, nos intentamos non, mantemos a rajatabla o tema das medidas que hai que ter. E unha delas é entrenar con mascarilla, e iso... Sí, é verdade que, cuidado, eso tira do peito, de feito, non son dos competidores, a primeira pelexa que tuvo que vir o médico, porque estaba hiperventilando, o sea, a ti non daba respirado, penso que estaba a morrer aquí. Ao final non era nada, iso que tiña... Claro. Bueno, pois eso andaba o médico, e miro, hai que esperar un par de... Damos un minuto e medio que recupere, xa está. Pero, bueno, a mascarilla sí, é verdade que quizás foi o handicap máis grande que temos, porque, por exemplo, en kickboxing, sí, é verdade que ainda poden entrenar, poñen a mascarilla, o medio de golpeo, en fin... Pero, por exemplo, en Hapkido ou en Jiu-Jitsu, o tema de pelear é inviable, porque, claro, en canto se acercan e se enganchan, pois a mascarilla sale disparada. Entón, nos atrevemos
O sea, non nos llevamos o típico por eso. O sea, preferimos esperar a que se poda facer, facemos outras cousas, fase técnica, fase outras historias, pero non se pelea. Bueno, pues moitas grazas por estar con nós, Claudio, e por achegarnos un pouco pues, estas curiosidades que pues, para calquera, por exemplo, como a min, que non coñece tanto o deporte, pues, sempre pues, nos gusta coñecer, digamos, non? Pues, moitas grazas a ti. E bueno, os nosos espectadores, pois para rematar esta entrevista, vamos a ofrecerlles pois unhas pequenas entrevistas que lle fixemos a estos 5 gañadores de aquí do Carballiño que pois conseguiron esas medallas, pois que se non me equivoco, creo que son 4 de ouro, non? Sí, sí. E bueno, pois moitas grazas por estar con nós, e vémonos un día máis en Acotío. Me llamo Alberto Alonso, tengo 17 años y llevo practicando kickboxing unos 4 meses. Y este campeonato pasado, que fue el día 20, quedé campeón en la categoría de kick light y tercero en light contact. Y bueno, pues me gustaría seguir practicando esto muchos años más. Y me metí en esto porque me encantan los deportes de contacto. Hola, soy Uxía. Tengo 10 años, en este campeonato gallego pues quedé de primera en Kilai y segunda en Light Contact. Llevo 4 años haciendo pues kickboxing y pues me gustaría ganar el campeonato de España. Hola, me llamo Lorena. En el pasado fin de semana participamos en el campeonato gallego de kickboxing y gané la medalla de oro en la categoría de Kick Light y Light Contact. Y bueno, a corto plazo, pues intentar ir al campeonato de España y pues a largo, pues intentar mantener esta afición durante muchos años. Hola, buenas, me llamo Marcial Sánchez y hago kickboxing en el gimnasio Madocuán. Me apunté porque me parece algo que es necesario, la defensa personal, y porque me gusta mucho este deporte. Llevo 4 meses practicándolo y en el campeonato gallego del pasado sábado quedé de segundo en light contact y de tercero en kick light. Y animo a la gente a que participe en kickboxing en el gimnasio Madocuán. Hola, buenas, me llamo Roy Deim, tengo 20 años, llevo practicando kickboxing desde hace unos 12 años. En este pasado campeonato del 20 de marzo quedé tercero en la modalidad de kick light. Y bueno, creo que el kickboxing es un deporte bastante completo, que a la gente que le gusten los deportes de contacto y quiera aprender defensa, bueno, unos tal, pues que me parece una muy buena idea y que animo a que vengan y prueben. Y con respecto a mí, pues prefiero, o sea, espero seguir compitiendo por más años, entrenando por más años, e intentar por lo menos este año participar en el Campeonato de España, quedar lo mejor posible y bueno, en un futuro plantear los europeos o lo que se pueda conseguir.